Case un ano levan os veciños dos Areiros padecendo as molestias da posta en funcionamento da EDAR de Ribeira. Denuncian non só cheiros, senón tamén a emisión de gases contaminantes que están a ocasionar un claro prexuízo á súa saúde. Estamos padecendo malos olores, estamos padecendo cheiros e o que é moito peor, estamos respirando gases tóxicos, gases que están perxudicando totalmente a nosa saúde. Por eso foi o motivo de xuntarnos unhas cuantas persoas aquí, dado que acto, como foi por invitación, pois moi poucos en Ribeira se enteraron de que existía. Foi unha obra que costou 23 millóns de euros e a nós está nos costando a vida. Están nos envenenando con gases, con ácidos. Temos un informe que hasta se dá a circunstancia que pagamos cos cartos públicos que o encargou o Concello de Ribeira, que di que en algúns momentos do final do ano pasado a medición dos gases tóxicos, do ácido sulfídrico, salíase de rango do aparato co que medían. E nós eu vivo a 20 metros dunha estación de bombeo, e en esa estación de bombeo todos os días estamos padecendo, pero todos os días que veñen ao mundo estamos padecendo gases, fora e dentro da casa. A súa intención era conseguir achegarse ao presidente ou algún outro representante do goberno autonómico para trasladarlle o seu malestar e exixir a toma de medidas. Sen embargo, tan só conseguiron falar con algún responsable municipal que lles informou de que se están a acometer actuacións para solventar as deficiencias. Tanto a seguridade privada como a pública nos impide acceder. Consideran que o noso problema non é digno de comentarlo a semejantes persoas. Que estes políticos que están aquí hoxe, unha persona que é de Ribeira, que é de Castiñeiras, que ten unha casa diante de unha estación tamén de bombeo subterránea na playa dos Mosqueiros, atrévese a decir á xente que estábamos aquí que non é para poñerse así, que xa se está arreglando. Isto non se está arreglando, señores. Argumentos que non convenceron os afectados, que seguirán a protestar ata conseguir recuperar a calidade de vida nas súas vivendas.